O próximo 23 de maio, un ano máis, celebramos a Andaina Solidaria da Fundación Andrea. O obxectivo desta andaina é recaudar fondos para humanizar as áreas de pediatría. O ano pasado, no Hospital de Verín, cos fondos recaudados, logrouse humanizar toda unha ala pediátrica. Convidámosvos, como a todos os anos, a que participedes, a que vos mobilicedes e nos axudedes a levar a cabo este proxecto de humanización. Para inscribirse podedes facelo a través da páxina web da Fundación Andrea. É un percorrido de 10 kilómetros, como xa dixemos antes, no concello de Taboadela, a quen estamos moi agradecidos por cada ano pois colaborar nesta andaina solidaria. O rematar a andaina teremos un xantar como agasallo e durante o percorrido, por suposto, habrá avitallamento para todos os participantes. A inscripción poderase facer ata o mesmo día da andaina, é dicir, ata o sábado 23 de maio ás 10:30 da mañá que comeza a andaina. Se alguén non o pudo facer a través da páxina web, poderá o facer ali xusto antes de comenzar.